Bueno, moitas grazas, moi boa tarde, compañeiras, compañeiros. Ariadna, moitas grazas por ese forte aperta. Xoan, Sindo, sobre todo, Xoan e Sindo son as nosas voces dentro do Concello, son os que día a día están no Concello levando a voz da veciñanza, os problemas da xente, por moito que moitas veces non se lles faga caso. A pregunta de que facemos hoxe aquí, a resposta é que o doado sería non estar. Pero hoxe é venres. Fai calor, apreta o sol e as casas comezan a encherse de xente. Os rapaces volven da escola, os adolescentes comezan a planear os plans de fin de semana, as netas e os netos volven ás casas dos avós e dos avós para pasar a fin de semana e as universitarias veñen para encher todos cantos tuppers de sexo posible antes de que o luns inevitable que está a volta da esquina chegue e a estrada volva a ficar baleira. O maior investimento rural na historia. E o único que temos son carreteras sin asfaltar, un saneamento que non chega e unhas velocidades e conexións de telefonía e internet que nin sequera nos permiten soñar con que os nosos poidan teletraballar dende aquí. Efectivamente, o doado era non estar. Darlle as costas á política, facer as maletas como os meus amigos e marchar, buscar outro lugar onde haxa traballo, onde haxa vivenda e onde haxa servizos. Pero a estrada non merece o doado. Non merece remendos sinxelos, merece un goberno municipal que sepa atender con seriedades os problemas que nos plantexa o presente. Supoño que en moitos fogares da estrada xurdirá agora a pregunta quen é Marcos e que pode facer por cambiar a situación. E a realidade é que non fai falta que eu vos lo diga, que a nosa clase política e a política en xeral perdeu moito prestixio nos últimos anos. O valor dos nosos representantes caeu a pasos axigantados e a política converteuse nun xogo de acusacións, barullo e mentiras que máis que atender aos intereses da cidadanía pretende recuperar o pouco orgullo persoal que lle poida quedar a algunhas figuras. A linguaxe que podemos facer da situación actual é que a quen non se lle están queimando as castañas é porque xa se lle queimaron hai tempo. Creo firmemente que o goberno municipal ten que estar, como dixen, á altura dos problemas do presente e iso pasa por devolver a estrada á punta do investimento, á punta da innovación. É preciso facer un plan de industria, é preciso sermos capaces de facer que as empresas poidan crearse, medrar e establecerse no noso territorio, que os nosos poidan traballar dende aquí. Necesitamos que os nosos estudantes universitarios, cada vez que rematan as súas carreiras e se gradúen, poidan ter a oportunidade de ter un futuro laboral no seu propio concello. Precisamos reformular o plano urbanístico do concello, garantir que as estradenses e os estradenses teñan dereito a vivenda e que teñan acceso a unha vivenda asequible, tanto na vila como no rural. E así, teremos unha autovía, efectivamente, que nos comunique co resto do país. Pero esa autovía servirá para comunicarnos estratégicamente, mellorar a nosa economía ou será só unha forma de que os nosos poidan marchar aínda máis axiña do noso concello? De que nos serve estar máis perto de Santiago de Compostela se ao final só aspiramos a ser unha vila dormitorio? Como dixen, o Concello ten que estar á vanguarda dos problemas da cidadanía. O maior investimento no rural, por suposto que se fai con cartos europeos, ao final queda nuns bacheos e nuns asfaltados anecdóticos, que máis que semellar investimentos para o desenvolvemento rural, semellan favores persoais preelectorais. O Concello ten que estar á vanguarda destes problemas. O goberno municipal ten que estar á fronte aportando solucións serias. E que pode facer o BNG para cambiar iso? Temos que apostar por un novo xeito de facer política. Temos que apostar polos cambios e o éxito que se está aplicando xa nos demais concellos que goberna o BNG. Porque efectivamente o doado era non estar. Pero debemos facer da estrada un concello que estea de novo con máis futuro que pasado, facer dunha vez por todas que os tuppers do domingo deixen de marchar para as neveiras do outro concello. Sopran novos ventos, veñen novos tempos, e nós temos que ser o motor do cambio. Debemos ter as ideas claras e os proxectos firmes. E como sopran novos ventos, grazas a vos, o aire xa comeza a olir a BNK. Moitas grazas.